de 3 bichicomas, 2 illas e unha serea. Capítulo 4. Como eu vou la lingua ao gato? Este silencio, que andaré de sargallar? Vaites, fixestes unha nova amiga. Que tal? Como te chamas? A que debía ser a nai daqueles dous nenos saír á eira a escoitar unha voz descoñecida. Cucú, como eu vou la lingua ao gato? A min non, pero eles sí. Eu son Edelmira, estou a pasar o verán na casa de aí enriba co meu avó. E eles non sei se veñen para quedar. Quedan aquí coa súa tía Ermitas, pero se non falamos nos ter que levar comigo de volta para a cidade. Non, estamos aquí. Eu son André, este pequeno é Daniel, só ten 5 anos. Ti cantos tes? Eu 9, e ti? Ti tamén és pequena, pensei que aquí habería rapaces da miña idade, bufo o cativo. E logo ti cantos tes? 10. Pois tampouco és tan grande. Mais que a ti, sí, polo menos debía ser eu quen mande. O que manda no que? No xogo, porque imos xogar por aí, non? Vale, xogamos. O de mandar xa se verá. Biches, eu son unha pirata, non? Eu son Neptuno, apuntou o pequeno Daniel. Mira de como fago co meu tridente. Veña, imos por aquí. Vos non coñecedes Maravilla, non? Pois vinde comigo, piratas, que vos vou ensinar algunhas cousas. Por aí arriba vaise a Comar os Altos. Todas esas son as casas das veciñas. Non as coñezo. Non parecen moi simpáticas. E máis atrás o regato Fiumare.